Podemos decir que van a buen ritmo, a sobras, desde que entró esta nueva corporación, está llegando una prioridad tanto a obra de Castrondouro como a que temos na rúa de Batalla de Clavijo. E bueno, sabedes que están a bo ritmo. En principio vamos poder cumplir cos plazos. A día de hoxe tanto técnicos como empresa nos transmiten que están levando as obras a bo ritmo e posiblemente a rematemos ao acabar o ano. Pero bueno, eles teñen de plazo hasta o ano que ven, hasta marzo. A obra vai desde Calzada de San Antonio hasta Sar, que é esta primeira fase, Curros Enríquez. Entonces, esa é a nosa intención de intentar facer este primer tramo, vale, para darlle servicio aos veciños e logo iniciaremos o vial de arriba. Nestas obras, o que lle tes que estar dando é un servicio aos veciños para que non se sintan moi afectados. Claro. Previsiblemente, nos próximos meses, temos que facer algunha actuación e incluso sacar algún contrato, pois na Rúa Pisón, a altura que venga a desenvolver agora mesmo esta actuación, quedaría sobre 1 metro, co cual é imposible. Entón, faremos unha actuación de rebaixe para que poidan baixar os coches e darlle salida aos vehículos. E outra actuación é de remate das vivendas. Entón, pois, teremos que facer 2 contratos diferenciados. Teñen que ser á parte, non se poden incluir nos orzamentos da EDUSI. Eles o único que queren é que rematemos as obras, pero bueno, eu baixei nestas 2 semanas pois 3 veces pola obra e bueno, hai unha boa aceptación e están contentos de que que se sintan, entendes, que estamos aquí nas obras preocupándonos por eles.